Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante e benvidas un día máis á miña horta. Hoxe veño vos a falar de unha planta aromática que é pois moi común en todas as cousiñas e que é moi importante tamén na nosa horta, que é o ourejo, oréjano. A pesar de que é unha planta que, a menos aquí na zona rural, crece de forma espontánea no monte ou nas beiras dos camiños e dos ríos, é así, é unha planta que é mellor que teñamos na nosa horta, que collamos un esqueje con raíz e que atraíamos para a nosa horta, porque, claro, nos montes últimamente cada vez hai máis químicos que se lle botan herbicidas e así, entón, casi mellor é traíla para a horta. Durante os meses de inverno, pode ser incluso que chegue como a desaparecer, pero quedan as raíces e volve a brotar na primavera. E arredor de julio e agosto, casi xa a finales do verán, é cando bota a súa flor. Bota un tallo e bota as flores. É verdad que hai moita xente que lle come as follas, que non pasa nada, pódense comer, son comestibles e son tamén aromáticas. Pero o que realmente concentra todo o sabor do ourejo é as súas flores. E realmente o que consumimos normalmente, se o compramos, son as flores, non son tallos, non deberían de ser tallos, aínda que é verdad que ás veces comprámolo e son como todo tallos, pero o oréjano bo é o que son solo os pétalos das flores, porque é a parte máis aromática de toda a planta. É unha planta que a miúdo se confunde ca mejorana, porque é moi parecido, o seu aroma é moi parecido tamén, pero a mejorana, a hora de cociñala, non ten a intensidade que ten o ourejo. Pero de todos os xeitos, a mejorana tamén se pode consumir, ten casi o mismo aroma e as súas propiedades tamén son moi parecidas ás do ourejo. A parte do seu fantástico sabor e inconfundible aroma, ten propiedades medicinales que son moi, moi chulas e debería de conocelas. Pódese tomar en infusión, a parte de botarlo tamén á comida, e tamén se poden facer oleatos, ou sea, extraer as súas propiedades medicinales a través de un aceite, de poñelo a macerar ou incluso de poñelo a quentar un pouquiño ao baño maría para extraer as súas propiedades. Pode combatir algún tipo de bacterias e virus, co cal é bo para aliviar a tos, para a inflamación de garganta, e bo tamén para inflamación de articulacións a través de oleato, ou sea, de un aceite macerado. E tamén, por exemplo, é bo para cando non poñemos pendientes, isto é de toda a vida, temos que sonar. Cando non poñemos pendientes para que non serre o furado das orellas, poñíaselle un pauiño de ourejo. Tamén é antiinflamatorio, ou sea, que tamén axuda a calidad digestiva. Entón, tamén é un bo sustituto, por exemplo, da manzanilla para tomar cando temos, por exemplo, digestións pesadas en forma de infusión. Unha cucharadinha de ourejo seco, unha taxiña de agua fervendo e tomalo en infusión. O sea, que as súas propiedades medicinales son moitas, pero eu hoxe neste vídeo queríame centrar en como recoller o ourejo, como poñelo a secar e como jardalo para que non perda nin o seu aroma nin as súas propiedades. Na miña zona, hai un dito que é para recoller o ourejo. Pero voulle preguntar á persona experta. Lolo. Vaime a berrar. Vámoslle preguntar á experta. Mamá, a ver, tens que explicar aí. Explícalle aí. Espera que llevo con iso. Cando había que coller o ourejo, que dixían os vellos antes? Pois había que esperar polo orballo de agosto. O primeiro orballo de agosto. Sí. Dixíase co ourejo para que estuvera bo? Bo, para agosto, sí. Pois eso, o que dixían os vellos, que para coller o ourejo no seu estado óptimo, tiña que coller o primeiro orballo de agosto. Isto quere dicir que en agosto, como se empeza a orballar polas noites e polas mañás, pois eso, esperábase a primeira semana de agosto. Pero bueno, eso de ter que recollelo co primeiro orballo de agosto era algo que se dixía antes porque era outro clima tamén diferente. E o clima está cambiando. O sea, hai no que recoller cando teña a flor
aberta completamente, porque é cando concentra máis o seu aroma e as súas cualidades medicinales, digamos, e antes de que empece a flor a poñerse como castaña pasada. Si queredes distinguir ben a planta do ourego da mejorana, aínda que se vos dixo que as dúas valen casi para o mismo, solo que a mejorana ten o sabor menos intenso á hora de comer, pero o aroma e as cualidades son casi as mesmas. O ourego, mentras as plantas son pequeniñas, son casi idénticas, porque as súas follas son casi iguales na parte de abaixo. Vou volo a enseñar. Esta sería unha das follas novas do ourego. Son como máis redondiñas. Esta é cando esa un pouquiño máis vella, que é como picuda. E na mejorana son sempre como máis redondiñas, máis ovaladas, non son como tan picudas como as do ourego. Esta planta, por exemplo, este cachiño, bueno, porque estaba como un pouquiño rota, vedes que está moi castaña. Isto está pasado, isto non valería para apañar, para comer, porque xa non ten, queimouse, está como queimada, non? Pero o seu pauiño, este pauiño así seco, é o que se utiliza para puñer na ferida da orella, para, por exemplo, se un pendiente nos fixo daño e temos un pouco de infección, poñémoslle o pauiño de ourego, en vez de pendiente, poñémoslle o pauiño de ourego, e o que fai é axudar a cicatrizar, porque ten poderes curativos antibacterianos, e axuda a curar, mentras non podemos poñer o pendiente. A cousa sería así. Non sei se ve ben. Como pendiente non é que sea moi bonito, pero como curativo sí que o é. A ver, rapaza, a ver. Vai volo a dicir tamén a experta. Se é verdade, é? Que sí, o ourego fai ben. Ves? E en seso é curaba. Un pauiño de ourego. Un pauiño de ourego, sí. E dí a verdade, é? Que é? Usábolo para algo máis? Para ajos, pero non sei para que eran. Sí, non? Usábase para ajos tamén. Facíanse ajos, pero non se sabía para que era. Pois vou te dicir, claro. Mira, para aliviar a tos, para quitar un pouquinho a infección de garganta, para axudarche na digestión, é antiinflamatorio, ten moitas cualidades. Sei que ten, pero non sabemos, hai que saber. Pero ela sabía que se facían ajos, o que non sabía era para que era. Para que era, pero sí que se facían. Como vos dixen antes, sí que se collía co primeiro orballo de agosto, ou sea, a principios de agosto, a primeira semana, pero si o orégano, é que este ano foi unha cousa moi rara. Non fixo nin primavera nin verán, hubo moitas chuvias e moitos cielos nublados, entón as plantas fan o que poden. O que temos que fijarnos é que a flor non acabe de estar castañas de todo, o sea, así blanquiñas, que é cando xa están maduras. O que fai cada flor é como se fora unha espejiña debaixo dela, e esa espejiña son o, como se foran pétalos, que son o que vamos a conseguir pa coller o ourego pa jardar. Calquera tipo de planta aromática que queirades jardar pa facer, pois, oleatos de aceite ou pa facer infusións ou así, non pode secar ao sol, porque son moi delicadas. Tan pronto como arrancamos da planta, se empeza a secar, queda sin salvia e se empeza a secar en por ela. Se a puñedes ao sol, o que vades a conseguir é quitarlle todo o aroma, porque o que vai a facer é deshidratarse a unha velocidade tremenda e vai a evaporar pois as aguas, a agua que contén. A parte que se a poñemos ao sol, podemoslas queimar, porque se o sol ten un bafo moi intenso, ou sea, unha temperatura demasiado grande, ou hai un pouquiño de humedade e lle fai como un reflejo e un efecto lupa, e des a queimar as plantas. Entón, calquera plantiña aromática que recollades, hai na que secar a sombra totalmente, pero un sitio que sea aireado, que lle dea o aire. Podemosla recoller así de grande porque podemosla poñer a secar. Pa baixo non é que sea totalmente necesario, pero se lle collemos uns pauiños e a queremos amarrar, podemos amarrala así e colgala boca abaixo. É outra forma de secala. O ourego non se lava, e menos unha vez que o temos apañado. Pero claro, isto, como podedes ver, ten aquí como demasiadas follas. E se o amarramos así, vamos a evitar que circule ben o aire por entre todas estas follas. E pode ser que nos pudra ou que nos colla mal olor. Entón, vámoslo a limpar.
Sempre vai a ter algún bichinho, pero se vos dicen que non se lava. Entón, pa quitarlle os bichinhos, así, xa chegaría, porque xa lle van caendo. E tamén o que facemos así é quitarlle algunhas follas das flores que están como máis secas. Entón, con sacudilo así un pouquiño, xa lle chega. E agora vamos a librar o tallo este de todas estas follas, pa que ao amarrar haba circulación de aire. Agora o que fago é igualalo en altura polas primeiras follas, volo collendo así. E o que fago é cortarlos aquí os paus pa igualalos. Agora amarraríamolo, pode ser cunha brida porque ou cun cordal calquera, non moi arriba, porque se amarramos moi arriba, vamos a facer que isto non circule o aire, que non teña circulación de aire. Entón, vamos a deixar que iso dai estea así como ben aireado e vamos a poñer a brida ou o cordal, vámonos a amarrar máis na parte de abaixo. Se o queredes levar para a vosa horta, o ourejo crece ben por esqueje, pero non agora no verán, claro, ten que ser no inverno ou a principios da primavera. Pero como mellor prende, o ourejo medra como un rizoma, como se fora a mesma maneira que a menta. Se tirades así, ides a conseguir un esqueje con raíz. Pero calquera ramiña que estea pejando no chan, tamén quita raíces, saca raíces. Entón, isto así tamén nos valería para plantar. Unha da que tiras, no nascimento da planta, xa che ven un esqueje con raíz. Cortamos así e plantaríamos isto solo. E agora solo nos falta buscarlle o sitio ideal para poñelo a secar. O ideal é que non lle dea o sol e que estea en un sitio sombrío, pero que lle dea corriente de aire, que non sea un sitio que sea cerrado estanco, non sei, unha bodega ou algo así, que sempre pode haber humedad. O mellor é que estea ao lado dunha corriente de aire e así colgado, para que os bichos tampouco non anden nel. Con un ferriño así, como este que fago eu para colgar de todo tipo de cousas, enganchamos yo así na cinta que amarramos e podemoslo colgar tamén boca abaixo. E así ao ladiño da porta e máis da ventana sempre vai a ter aireación e non lle vai a dar o sol. Pero tamén podemos optar por deixalo nunha esquiniña da cociña e a parte de que nos vai a dar un aroma na cociña a la mar de agradable, tamén seca ben, non lle pode dar o sol. Recordade poñelo nunha esquiniña donde non lle dé o sol. Eu vou non poñer na mesma esquina onde teño este, que xa o collín fai 3 semanas para vos enseñar como desfacelo, como quitarlle agora o ourejo. Simplemente así apoiadiño, aí nesa esquina queda ben. Como o fojón agora no verán non o encendo, aí está perfecto, é seca enseguida. Bueno, enseguida, a ver, podelle levar 2 semanas ou 3, para que estea ben, ben, ben sequiño. Para agora vou enseñar como se saca daqui, para que cruja, para que te loure. Esa é a palabra exata. En gallego temos a palabra te lourar. En castellano non hai ninguna palabra para traducir te lourar. Mais ben habería que buscar o significado, que é cando unha cousa, unha semente, unha peça de roupa ou algo así, está tan, tan, tan seco, tan deshidratado, que fai un ruido característico de seco que está. Estiramos así un pañiño e unha vez que está ben seco o ourejo, cainos bastante ben. Solo temos que collelo así entre as mans e darlle así pos lados. Mirade que tanto cae.
E así quedaría despois de estar mallado. Sempre van a caer pauiños que agora lle temos que quitar, así, con paciencia. Pero bueno, non suelen caer moitos, pero se está ben seco o ramallo, sí que lle caen. Pero bueno, tamén quítanse así, así está. Mirade que cantidad de ourejos saleu dese ramiño tan pequeno. E solo nos quedaría metelo en cacharriños para jardar. Se o jardades así, se procurades que non lle dé o sol para non queimalo, para que non se deshidrate con demasiada intensidade, vades a ter ourejo para todo o ano, porque vos dura perfectamente dun ano para outro. Estes son os dous botiños que saquín daquele ramiño pequeno. Daqui vou sacar unha boa produción para todo o ano. E así, con este ramiño tan xeitoso e con este ourejo para todo o ano, despídome de vos. Hasta o próximo vídeo. E como vos digo sempre, xa sabedes, cuidadevos, portadevos ben e sede moi felices.